chorando a nena. Non escoitas? Sí, mamá. Non había nen 7 meses de casada cando tivo a nena. Pois a parboada non salí. Se polo menos fose ver de tal pau, tal astilla. Rosa, non asintes. Xa vou, mamá. Ofenderaste. Se te chamo cobarde. Déxame confortar ou a que mofar de min como sempre. Veño, por que me chamaches? Non queres saber por qué. Ben sei por qué. Non berres! Non estou berrando! Ave María Purísima. Sin pecado concebido. Vive aquí dona Teresa a casa. Sí. Veño de parte de don José Martínez Bioso, capelán da colexiata de Iria, comandado de lle entregar un cariño da súa parte. Vimos todas. Pero a pesares diso, quérote moito. E perdónocho todo facilmente. Coñece as reglas? Coñézoas. Non che abondaba con escribir esa historia de Galicia informe